Moi boa tarde, moitísimas grazas por achegarvos hoxe ata aquí. Esta vai a ser a última das actividades que fagamos arredor do que é a exposición da Granxa Agrícola Experimental de Monelos, e queríamos encadrar neste mes desde Alexandre Bóveda, desde a Asociación Cultural Alexandre Bóveda e a Asociación de Veciños e Veciñas de Oza Leiteiros Castros, en dous ámbitos de actuación moi nosos. Por parte da Asociación Cultural, ao longo deste ano viñemos facendo, é un ano no que tamén nos estamos de aniversario, cumpre a asociación 40 anos, e tamén un pouco para lembrar, para reivindicar e para traer un pouco presente o que é o pensamento das Irmandades da Fala, que se crean hai 100 anos na cidade da Coruña, non? Entón, todo ese saber, toda esa reivindicación da lingua, do propio, do progreso que fan as Irmandades da Fala, que xa digo que nacen nesta cidade o 18 de maio de 1916. Entón, alrededor disto, neste mes de novembro, que se fala a veces, bueno, a Semana da Ciencia, o mes da Ciencia, cando falamos das Irmandades, en moitas ocasións parece que só falamos de lingua ou só falamos de cultura entendida como literatura, como teatro, como produción artística, pero nós, desde logo, apostamos e así o pensamos, falando do pasado, pero tamén, e sobre todo, falando do presente e do futuro, que a ciencia é cultura. Por iso queríamos neste mes dedicalo á ciencia, por iso trouxemos esta exposición que ten 5 anos, pero que nestes 5 anos inaugurouse aquí na Coruña hai 5 anos e logo estivo no Museo do Pobo Galego, pero logo non circulou máis. E a nós nos parecía que era importantísima dala a coñecer, para coñecer o pasado, pero para reivindicar que no presente, se queremos progreso, necesitamos investir diñeiro público en I+D+I, en investigación, en desenvolvemento e innovación, porque aí, nesa ciencia aplicada, na ciencia en xeral, pero neste caso na ciencia aplicada, é o que está o futuro. O futuro neste caso ligado ao agro, ligado á agricultura e ligado á gandería, pero tamén ligado ao futuro de moitos mozos e mozas que botamos fora, que primeiro formamos aquí cun esforzo enorme pola súa parte, pola parte das súas familias, pero pola parte de todos nós, coas universidades galegas, e que logo os mandamos fora a traballar, a facer máis ricos outros países. Creemos que compre reivindicar que eses mozos e mozas, investigadores e investigadoras, tecnólogos e tecnólogas, poidan volver aquí, poidan volver para que este país sexa o que todos queremos que sexa, máis rico e máis forte. E xa vos decía, nese sentido, se alguén de vos non coñece un folleto moi sinxelo que fixemos contando a historia das Irmandades, teño aí uns 20 ou así, que podedes pasar aqueles que non nos coñezades, os que sabedes del, por favor non vos quededes porque non nos chegará para todos. Logo tamén os folletos da Granxa, tamén aqueles que non teñades folleto abaixo, porque a verdade que foi moi visitada, aqueles que non teñades o folleto podedes vos quedar con el, e tal como vos decía, formaba parte de toda unha programación que queríamos facer ao longo do mes, e eran un pouco eses luz de ciencia ou ciencia en irmandade. Entón, decía eu que sobre a historia da ciencia, pero quixemos tamén sobre algúns dos problemas aos que se enfronta hoxe a ciencia. Entón, o seguinte luz, xa na nosa asociación, temos o noso local na Rúa dos Olmos, número 16 primeiro, falaremos, o fará Óscar Sánchez, e da agrupación astronómica IO, e o faremos sobre a contaminación luminosa, a necesidade de que a noite sexa noite, e que de verdade estamos, é unha cuestión de saúde, pero tamén nesta noite, además tan especial, para poder ver a lúa, non a veremos porque nos dimos que saben que iluminamos demasiado, mal e demasiado. Entón tamén, se alguén quere botar un vistazo, será esa a segunda, bueno, a terceira das actividades, a segunda das charlas, e no último luz volveremos a facer outra. E hoxe, para falar aquí da Granxa Escola, unha das persoas que máis sabe dela, que máis sabe, porque máis sabe da historia da ciencia neste país, que é Tino Fraga,
e tamén porque el foi un dos comisarios desa exposición, de quen fixo, de quen recolleu toda a información para que esa exposición fose posible. Ele é doutor en bioloxía, foi director dos Museos Científicos da Coruña e é o responsable, que se algún de vos aínda non o coñece, vos convido a coñecelo, do álbum da ciencia que recolle todos os científicos e científicas galegas, do álbum da ciencia do Consello da Cultura Galega. Deixo vos con eles, moitísimas grazas por vir hoxe aquí. Boas noites, gracias por asistir. É bastante insólito ver a tanta xente nunha conferencia, o cual impresiona un pouco. Esperemos que non salgan decepcionados. Bueno, eu de entrada o que quero é agradecer tanto a Alexandre Bóveda como a Asociación de Veciños dos Castros por terme convidado e felicitalos tamén, xa o dixen outro día, porque me parece moi boa iniciativa o feito de ter en conta o que foi un pasado bastante reciente do barrio, conectado co coñecemento, ca cultura, un pasado do que todos nos podemos sentir orgullosos. Entón, nese sentido, pois encantado de estar aquí con vostedes. Empezarei dicindo que, efectivamente, hai uns anos, cando empezamos a interesarnos por difundir o que foi a obra da Granxa, un dos labores máis interesantes que realizamos e do que me sinto máis satisfeito, aínda que ten pouca visibilidade, é o feito de que ali na actual Centro de Investigación Agrarias de Mabegondo, que é o Descendiente, esa finca grande que atravesamos cando pasamos pola autopista, pois ali conservan un arquivo fotográfico, centos de fotografías, unhas proceden do período da Granxa, outras son do período bastiagueiro, Guísamo, mismo de Mabegondo, e que ali estaban conservadas. Por suposto, sempre que se conserva algo, sobre todo neste país, significa que hubo unha persoa, a veces dúas, pero en moitos casos unha soia, que se molestou, ou que tivo en queranza o gusto de preservar aquelo, porque en xeral a nosa cultura non é demasiado, non está demasiado preocupada por este tipo de actividades, non? Por conservar patrimonio de ningún tipo. Entón aí sí que hubo algunha persona que se preocupou. Entón esas fotos a recuperamos, digitalizamos, como xa algunhas eran antiguas, xa nin siquiera tiñamos interlocutores a quen preguntarlle as persoas que aparecían nas fotos, que eso pasa nas familias, ao fin e ao cabo, non? A partir dos nosos bisavós xa temos que facer por aí bastantes inquéritos e preguntar a moita xente para saber quen é o que está na foto. E a partir dese momento se digitalizaron as fotos que se conservan ali, o cual pois é eu creo que un dos feitos máis positivos da experiencia de cara a difundir a Granxa. Ben, a Granxa estaba ubicada nun concello de Oza, onde agora estamos, o concello de Oza que ata 1912 foi independente, que tiña aproximadamente como 1000 habitantes na parte final do século XIX. Un concello bastante ruralizado, o sea, moi conectado ca cidade, pero moi ruralizado. Estas fotos non forman parte do arquivo da Granxa, pero son fotos que seguramente moitos de vostedes coñecen, porque se van reproducidos en distintas ocasións. Por exemplo, esta igrexa Santa María de Oza, e para situar un pouco, non? Este é o do vello mercado de Monelos, por aí por onde daba a volta o trolebús, non? Que pasaba pola zona. Aquí temos unha curiosa iniciativa que foi o Juegos Olímpicos, os de Monelos, a verdade é que eran bastante chulitos, non? Que montaban uns Juegos Olímpicos, non? Aí teñen, ven ao fondo a igrexa de Oza, non? E esta outra, deste lugar, corresponde, bueno, a unha xente, a un espacio, como digo, bastante ruralizado, que correspondía ao que era Monelos daquela época, non? Vamos a ver. Estas, a partir de ahora, son fotos xa procedentes do propio arquivo. Bueno, neste caso, pode ser que do arquivo municipal. Está por aí Mariola, me parece que é do arquivo municipal, esta foto en concreto. Corresponde ao ano 1891, a Granxa formalmente foi creada en 1888, pero hubo un enorme follón, un episodio moi longo de disputas e acondicionamientos do terreo. O terreo era moi inadecuado para usos agrícolas e había problemas de propiedade, e o propietario además discutiu bastante o precio, Luciano Puga,
foi abogado de Curros Enríquez e pai de Picadillo. Entón, en resumen, hasta 1897 non empezou a funcionar realmente. Por lo tanto, este é un plano inicial. Aproximadamente 16 hectáreas, que en 1931 lle quitaron un anaco, está perto do cuartel de Lonzas, que correspondeu á Casa Cuna. Ainda se conserva actualmente o edificio. Este outro plano xa de 1909. Dice que está no arquivo municipal. Porta da Granxa. A foto non é gran cousa, é a que teño. Se corresponde a porta entrada principal da Granxa Agrícola de Monelos. Vou facer primeiro un breve repaso, non, destas cuestións. Este é o edificio onde estaba a dirección da Granxa e onde tamén residía o director. O edificio, bueno, ten o seu interese, ese estilo modernista. É interesante que vexan a localización. Ali aparece a estación do tren de Santiago. Por lo tanto, se pode ubicar, pois, eu creo que está aproximadamente por Hotel Avenida, un pouco máis abaixo, non? De onde ahora se localiza Hotel Avenida. Aí residía o director. Este é o despacho do director. E estes son instalacións abxuntas. Ven ali a esquerda, ven o edificio da dirección. Estes son instalacións de traballo, non? Cubertas. Ten un xardín diante ao propio edificio. Aquí aparece un traballador traendo algo de material. Este era o edificio da estación de fitopatoloxía. A partir de 1928 se crea esta estación, moi importante porque un dos graves problemas que teña a agricultura galega era as enfermedades que sufrían as intransplantacións, non? Entón foi necesario implementar pois, un equipo que traballara aquí en eses temas, non? Equipo no que despois, posteriormente á guerra, se incorporou unha figura moi importante da ciencia, Juan Rodríguez Sardiña, un científico que estaba traballando en Madrid, tocoulle a guerra ali, simplemente foi leal á República, seguiu traballando, e entón o castigaron destinando a fora de Madrid, e ele escolleu Coruña porque era aquí, non? Para nós foi unha sorte, para ele igual non, porque se pode contar con un grande científico. Este é a galería, con aí unhas pezas que están como a secar, non? Ben, este é o camiño central da Granxa. Eu creo que todos os que en algún momento pasamos por ali temos esta imaxe na memoria. Había ali un camiño que, como vemos, estaba limitado por unhas plataneiros, unhos falsos plátanos, e por aí se move. Esta foto, conste que me parece que non é do arquivo da Granxa, que é unha foto publicada, non sei se é de Ferrer ou de Blanco, pero é que acollín porque creo que marca bastante a memoria deste lugar, non? Os edificios e esta foto. Este é o interior do laboratorio de fitopatoloxía. Bueno, non sei demasiado. Onde está? A chica que me axudou antes, a do ordenador, está por aí. Mira, perdón. ¿Dónde está?
a granxa, aparte de instalación de Monelos, se construiu outra estación conectada con ela, relacionada con ela, en Bastiagueiro. Este edificio que hoxe é utilizado como Escola Binet, ¿no? Forma parte da Universidade da Coruña e está adaptado ali como Escola Binet. Ali había campos de demostración, de experimentación agrícola e tamén, nun momento determinado, sobre todo, ali se formaba capataces agrícolas. Como logo explicarei, na Granxa, en 1921, se abriu unha escola de peritos agrícolas. Pensade que é a primeira vez que se facía formación superior en Galicia sobre agricultura. E iso foi no ano 21. Pero anos despois se suprimiu e o que se fixo foi trasladar ao ensino técnico para Bastiagueiro, no edificio este. Sí. Fraga, sí. Que foi feito por De la Sota, non sei se... O edificio foi feito por De la Sota. Bueno, Premio Nacional de Arquitectura. Efectivamente. Está ben o apunte. Aí están traballando precisamente en Bastiagueiro, no edificio este. Unha das actividades máis importantes da Granxa foi a relacionada ca selección de gando vacún. Como logo veremos, non? Iso está detrás de o que foi a creación da raza rubia galega. Se fixeron moitísimos concursos de gado e hai fotografías que recollen pois esos momentos que eu creo que son fotos que ademais teñen un valor tamén histórico e tamén un pouco un valor social, mesmo indicativo de como a xente acudía a estes eventos, non? Naquel momento. Aquí aparece raza gallega. Cando falan de raza gallega, claro, se refiren aos exemplares caracterizados, ou que polo menos se identificaban como propios do país. Logo explico eso. Fotos sobre isto hai moitas nos arquivos. Son algunhas. A muller si está presente no agro, como é ben sabido. Curioso. Como van vestidos con corbata, non? Van á feira, pero van ao concurso, pero bastante colocados, non? Exemplares de todo. Fotos sobre a divulgación. Bueno, pois a Granxa foi fundamental o labor divulgativo. Entonces aquí están, por exemplo, con os nenos, da impresión que están plantando un árbore, non? Probablemente un acto alrededor do día da árbore. Xa comentarei con detalle en que consistía isto. Aquí están facendo prácticas de poda, xente escoitando algunha charla divulgativa. Están aí nunha aldea tamén escoitando algún técnico que explica algún tipo de práctica agrícola. Isto foi algo básico no labor da Granxa. Este é unha reunión, non sei a que corresponde, sei que o que está no centro abaixo sentado co sombreiro Escauriaza, o que foi director alá polos anos 40, 50, ese o identifico, pero o resto acudirían a algún acto social, porque a Granxa, a parte de datos divulgativos, tamén tiña outro tipo de actividades. Xente que acudía do agro, de novo algún cursillo ou conferencia exterior, o clima que temos, eso tiña que ser no verano. Ben, este é un vehículo da cátedra ambulante, é dicir, levaban este tipo de vehículos para as aldeas, ali iban os técnicos, se paraban ca xente e expoñían e explicaban, incluso a veces levaban materiais, folletos, información de todo tipo. O sea, acudían a donde estaban as persoas, claro. Aquí diante da estación de fitopatoloxía tamén se reúne un grupo de xente que non sei, poden obedecer, pois a mellor o que sei, podría ser unha promoción de magisterio. Que estudios había na Coruña na época? Pois había náutica, magisterio, comercio. Paremos, non? Non había máis. Desde algún destes núcleos podía probar. Aquí están recibindo un premio metálico, probablemente un concurso de gandos. Un xeito de estimular a selección do gando foi precisamente os concursos e os premios en metálico, non?
Antes falaba María Xosé das Irmandades da Fala. Esta foto debe proceder do arquivo municipal. A vin onte, a última hora, non é do arquivo da Granxa, desde logo, e corresponde a unha asociación bastantes en Coruña preocupadas polo tema ambiental. Son os amantes del campo, se chamaban así, e aí coinciden pois desde o alcalde, que foi alcalde Manuel Casas Picorete, hasta Uxío Carré, e xente diversa, e tamén está xente da Granxa, Manuel Insua, está, como se chama, Hernández Robredo, que era o director da Granxa, e todo este grupo facían actividades bastante continuas, non? A Granxa se incorporou moito á actividade da cidade, á vida social da cidade. En 1899 empezaron a editar, está aí o primeiro número, o Boletín da Granxa. Isto non era unha revista técnica no sentido estricto. Sí, es que trasladaba experiencias, é dicir, basicamente o que facía era, plantamos isto, tuvemos estes resultados e os explicaban dunha maneira moi asequible. Pero logo difundía novedades sobre maquinaria, recollía cartas dos propios labregos, gandeiros, de orden de 200 ao ano, eran recollidas polo boletín, seleccionaban as que publicaban, é dicir, era un órgano de comunicación directo e a pé de obra do sector, non? 1899. Aquí están tamén con outra explicación no campo. Fotos, claro, hai variadas, unhas máis interesantes que outras, pero aquí está Urquijo, que foi director da Granxa, que traballaba sobre o castaño con Ernesto Vieite. Aí están, porque trataban de resolver o tema da enfermedade do castaño, non da tinta. Aí están moi amistosos, pero tiñan grandes diferencias científicas e persoais. Aquí está Urquijo, unha desas plantas, unha planta que probablemente era un castiñeiro resistente á tinta, como resultado do traballo realizado en fitopatoloxía. Aquí deben estar traballando nun inserto. Aquí están diversos castiñeiros metidos en matraces cultivados para buscar a obtención daqueles que son os máis adecuados para a resistencia. E este é Juan Rodríguez Sardiña, o científico que falaba antes, que quizá, desde o punto de vista convencional, foi o científico máis notable que houve na Granxa por aí. A Granxa tamén conectaba ca cidade mediante o que eran exposicións. É dicir, aquí na Granxa se realizaban exposicións a que acudía un público moi diverso. Por exemplo, de avicultura. Escauriaza era experto en avicultura e traballou bastante estes temas. Entón, festivos, domingos, viñan distintos expositores e a xente acudía aí a observar as exposicións, non? Aquí temos os galos, non? Como digo, se daba un ambiente un pouco festivo. Mecanización. Bueno, claro, unha das cousas, unhas principales intereses da Granxa foi trasladar unha mellora na produtividade agrícola que pasaba, entre outras cosas, polo uso de novos instrumentos mecánicos para traballar o campo, non? O sacho e o arado romano, pois, bueno, limitaban moitísimas posibilidades. Aquí están practicando. Hai diferentes fotografías que nos recollen esta actividade. Isto me parece que era unha solfatadora. Este é da primeira época. De feito, este Hernández Robredo están aí cunhas máquinas que trouxeron na primeira época. Xa se ven os vestidos da xente, non? Estamos falando a final do século XIX. Claro, partíamos como digo, dunha situación previa moi limitada en canto a recursos técnicos, non? Para traballar o campo. Entón, en este sentido, pois, por exemplo, este, polo que parece, o primeiro tractor que chegou á Granxa. Por menos así figura na dun lado.
desde logo, debe ter os seus anos, ou debía ter os seus anos, non? E vou rematar, ainda que hai máis fotos, pero vou rematar con estas, porque para non alongarme máis. Claro, o que se buscaba era producir, non? Producir millo en maior abundancia e millor. O lúpulo, aquí esta foto é unha foto curiosa, é do ano, xa se ve, 1940, ten un toque mismo hasta casi alemán, non? O rapaz así, con esa cor así que queda na foto. A minha foto é moi bonita, non? Me parece, pero ten un aire un pouco extraño, non? Entre o aguilucho e o rapaz. Isto, claro, se corresponde co tema do lúpulo en Betanzos, que empezou moito antes, pero que seguiu despois da guerra, non? Aquí está, eu creo que esta folla debe ser de tabaco, non? Non sei, debeu de haber algunha proba co tema do tabaco. Ten unha foto moi bonita que saca, de feito, a asociación sacou no folleto, e é verdade, porque é o rapaz e o que significa, non? O froito, neste caso a remolachas, non? Hai outros rapaces tamén nestas fotos. Aquí están ensinando as sementes que se producían, que se poñían a disposición gratuita da xente para que os utilizara. De feito, nas experiencias da granxa se chegou a obter un millo híbrido que era característico da granxa e que levou o nome de millo Coruña. Así le puxeron os seus creadores. Aquí están con plantas de lúpulo. Tabaco, que este xe é un científico, non, por lo menos vai vestido como tal. Aquí están prensando relacionado co lúpulo. Aquí están no camiño da granxa, traballando, recollendo material. Tamén co lúpulo. Millo alto, non? Se coloca o home aí como medida o millo. Mais tabaco, a diferencia que aquí hai un rapaz polo medio detrás. E esta é unha foto moi característica da época, porque claro, nos pon un saco de patacas con menos potasa e con potasa, non? Con potasa 2 sacos e sin potasa un saco. Pedro Urquijo, supoño que isto foi altruista, pero é da época de Urquijo, e Urquijo tiña unha especial tendencia a impulsar a utilización da potasa como abono mineral para a produción, non? Ben, hai máis fotos, pero non me vou estender isto, prefiro pasar xa a comentar algúns aspectos da propia granxa. Si me poderes dar un pouco de luz? Si non, vamos tirando. A granxa agrícola de Monelo xurde por unha necesidade imperiosa. Bueno, obviamente, o primeiro que nos debíamos de preguntar é como é posible que nun país, nunha zona, nun espacio como o noso, donde basicamente a actividade económica, a fins do 19, a actividade agrícola e gandeira, pues carecíamos de centros de formación, de centros de capacitación, de centros de investigación relacionados co agro, pero a pregunta ten unha doada resposta pola desatención. O mismo pasaba co mar, o sea que en realidade que non había nada, o único que había era a Universidade de Santiago, que cando se crea a granxa en 1888, pois é un centro con centenares de alumnos, ilimitadísimo en canto ao seu impacto científico e de todo tipo. Entón, que ocorre? Que na parte final do século XIX se dá un proceso moi importante, que é a internacionalización da agricultura. As comunicacións permiten que os mercados agrícolas se poñan en contacto. E iso, en Galicia, tuvo un efecto bastante perjudicial. A nivel de gandeiría, Galicia, ata 1892, exportaba gando vacuno a Inglaterra. Era un mercado bastante rendible e proveitoso. Que pasou? Que a partir desas datas, o transporte... Non necesito, non. A partir dese momento, o que ocorre é que os barcos transatlánticos e frigoríficos lles era moito máis barato os ingleses mercar carne americana ou da Argentina que non levar as vacas de Galicia. O efecto inmediato é que a gandeiría galega se hunde completamente, sobre todo a gandeiría relacionada co vacuno.
E na agricultura hai dous fenómenos. Por unha banda, a competencia dos produtos que veñen dos mercados internacionais, e un segundo fenómeno colateral, e é que a transmisión de bastantes enfermedades procedentes de plantas deses mercados. Por exemplo, o tema da tinta do castaño. Son enfermedades que nos veñen o mismo ao mildio que afecta a uva e que produce grandes desfeitas nas explotacións galegas. En resumen, sin estenderme moito, cando remata o século en Galicia, a agricultura e a gandería está nunha situación crítica. E justamente a granxa xurde como unha resposta, digamos, a parte desa problemática. Obviamente non iba a solucionarla toda, pero era un modo de intentar paliar algunhas desas circunstancias. E é unha resposta relativamente moderna. Vamos a ver, é moderna por algo que se decía aquí na presentación. É dicir, é apoiar o que é a investigación, o desenvolvemento, a innovación, que chamamos así, daquela non lle chamaban así, pero en último extremo era o que facían, incorporar todo eso á produción. Se a principal produción de Galicia daquela era relacionada co agro e que a gandeiría, pois era incorporar coñecimento a eso. Para que? Para ter maior productividade. Era imposible seguir traballando cas mesmas técnicas e dos mesmos modos que séculos atrás, porque además o sector estaba en franca crisis. Bueno, esta é unha opción bastante moderna. Ainda hoxe, como explicaba María José, estamos demandando isto, non? E todo o mundo di que sí, cando falamos de que hai que investir en I+D+I. O que pasa que a prova do algodón é sempre a mesma. Se inviste ou non se inviste. As tasas de expulsión de xente preparada, de xente científicamente preparada cara ao estranxeiro todos estes anos, ponen en evidencia que non se aposta por ese I+D+I. A granxa significaba eso. Tamén era moderna noutro aspecto moi importante, que era a granxa favoreceu ou se baseou no diálogo co sector destinatario. Parece algo moi doado de entender, un pode comprender, bueno, lóxicamente, se se vai a facer unha oferta de modernización a un sector da produción, o lóxico é falar con eles, ter interlocución, escoitar as súas demandas, ver que o que requiren, atendelas, pero iso non sempre se fai así. Por exemplo, en Ortigueira, en 1876, desembarcou, porque foi prácticamente así, pois un profesor da Universidade de Madrid e varios técnicos montaron unha estación de ostricultura. Quixeron facer como Arcachón en Francia, cultivar ostra. Pero fixeron sin contar para nada ca sociedade de Ortigueira. Entón, pois, empezaron a coller unha serie de terreos, a mandar unha serie de instruccións aos paisanos. Claro, o que ocurría? Que cando eles viña o inverno e se marchaban os que levaban aquelo, sobre todo e tal, pois que a xente, desde desatender as instalacións hasta directamente actos de vandalismo, e en todo caso nunca a fixeron súa. Durou 6, 8 anos, se pechou, e hoxe, pois, moita xente non sabe nin que existiu ali unha estación, a primeira, como en Galicia, realmente, para traballar produtos do mar. Porque non se pensaba así. Algúnas veces na propia granxa ou en outro tipo de institucións pasou algo parecido. O sea, eso, en plan déspota ilustrado, os sabios, os técnicos correspondientes, chegaban e explicaban aos gandeiros, aos agricultores, isto ten que ser así, e non escoitaban as súas demandas. Por exemplo, como veremos logo no tema da vaca. Non, mira, é que hai que implementar este tipo de vacas. Bueno, vamos a ver que necesidades hai no país, que necesidades teño eu, a persona que vai producir, etc. Entón, isto foi fundamental. A granxa buscou este diálogo. Tanto as súas publicacións, como acabamos de ver o boletín, que recollían cartas, como a súa cátedra ambulante, como as actividades no medio rural, como, sobre todo, traer a xente, e os traían a Coruña, viñan aos campos da granxa, ali lle enseñaban como o millo que estaban plantando producía máis que o millo que eles usaban, lles daban sementes gratuitas, e a xente veía o resultado. Entón, foi unha especie como de apostolado, como de un boca a boca, un traballo de un a outra persona, o cual é lóxico porque a explotación agrícola galega da época, e tamén hoxe, pero sobre todo na época, era moi reducida. Unha persona con 3, 4 vacas e unhas fincas de moi limitada extensión, como se van a arriscar a que un técnico ou unha persona moi sabia lle explique que ten que utilizar potasa ou que ten que utilizar isto ou outro, se el non o ve en vivo e en directo que funciona? Se están arriscando a súa supervivencia. Entón, lóxicamente, había resistencias. Pero as resistencias se foron superando por medio do exemplo, por medio do traballo
lento de contacto. E aí entrou un elemento básico, e é a creación dun entramado social, unha rede en base a sindicatos, en base a grupos de labregos, en base a xente interesada, que nos distintos territorios de Galicia eran receptivos a este tipo de propostas e que logo espallaban entre o resto dos seus veciños, e se foi establecer unha rede que, como sempre, todas as redes costa moito traballo desenvolver, pero unha vez que funcionan son moi eficaces e resisten moi ben, e son, sobre todo, as que permiten que as cousas se vayan transformando porque a xente integra a mensaxe, non ven de fora. Se nós leemos tratados do século XIX, por suposto que na Universidade de Santiago, ou aquí no Consulado, ou na Sociedade Económica Amigos do País, había ilustres tratadistas que nos explicaban o que había que facer co campo e o que había que facer ca gandeiría. Pero todas as explicacións, como digo, estaban desconectadas, non había un vínculo ca xente que directamente estaba afectada por eso. En ese punto tamén a Granxa foi francamente moderna, e aí basou a súa eficacia, o seu éxito. E por último, no aspecto da modernidade, unha cousa que ni siquiera recibía ese nome na súa época, a sensibilización medioambiental. A palabra medioambiental non existía, pero sí que existía que desde os primeiros momentos os directivos da Granxa, o equipo técnico, como vimos en unha fotografía, pero bueno, se pode seguir pola prensa, interaccionaron ca sociedade coruñesa e en xeral ca sociedade galega para desenvolver unha sensibilidade ambiental. Non era o seu principal objetivo, era unha actividade complementaria. Por exemplo, unha experiencia que tivo moitísimo impacto durante décadas e que foi abandonada como moitas cousas despois da guerra foi a Festa da Árbore. A Festa da Árbore era unha iniciativa que tiña un enorme impacto. Se oficializou en España en 1914, pero xa antes, en anos anteriores, xa na Coruña e con xente da Granxa se celebraba, se traballaba alrededor da Festa da Árbore. E a Festa da Árbore mobilizaba todo o ámbito escolar e asociativo alrededor deste tema. Xa digo, era un ecoloxismo, un ambientalismo avant la lettre, o sea, antes do tempo que lle correspondía históricamente. Pero foi sementando unha sensibilidade que tamén tivo que ver ca formación de grupos como os amantes del campo e outros moitos. Decía nunha destas festas da Árbore, Hernández Robedo, director da Granxa, o decían en castelán, eu fago a traducción: cosacho por pluma e o rego por tinta, escribirán hoxe os nenos sobre a terra a páxina máis fermosa do libro Natureza, o arborado. Se trataba de fomentar ese tipo de sensibilidade, que, como digo, se mantivo vivo durante moitos anos a un nivel popular e a un nivel escolar. Unha breve referencia á cidade. A Granxa se crea nun espacio periurbano. Monelos é cidade e non é cidade, pero realmente a conexión ca cidade vai ser moi estreita. E é unha cidade que realmente a final do século XIX, cando se establece a Granxa, estaba nun momento de grande dinamismo. Un dinamismo que fixo que a población da Coruña se duplicara entre 1900 e 1930. Claro, como sabemos todos, a demografía é un índice básico para saber por onde van as cousas. Por iso sabemos que en Galicia as cousas non van tan ben porque miramos como vai a demografía, non? Agora mismo. Pois ben, a Coruña naquele momento, evidentemente, xogaba o papel tradicional que sempre xogou desde que é capital militar, administrativa e da xustiza. Pero tamén estaba sendo a capital do punto de vista económico e bancario, do punto de vista portuario. O Porto da Coruña movía 1000 buques ao ano, naquele período. Estaban ampliándose a dársena, estaban habendo novas instalacións. En 1885, cando se fai a conexión con ferrocarril con Madrid, e filiu un período dunha enorme expansión. Expansión que vai acompañada de movimentos sociales moi activos. Justamente a Coruña naquele momento era a capital do noroeste e, por suposto, de Galicia, máis potente, por exemplo, onde o movimento anarquista e republicano tiña unha forza enorme, pero unha forza moi grande en todo o conxunto da sociedade. E, posteriormente, como sabemos, pois tamén o movimento galeguista, a partir do tema das irmandades e xa nos momentos previos. Fixadevos que estes grupos, justamente, eran os grupos que logo van a cuestionar o sistema. Naquele momento o bipartidismo que había, liberais conservadores, agora outro tipo de bipartidismo, non?
pero foron os que cuestionaron o sistema. E aquí tiñan moitísima puxancia, sobre todo un tremendo impacto social. Estaban metidos en todo tipo de actividade cultural, social, política, sindical, etc. Unha Coruña que viviu unha catástrofe enorme da que eu me parece que algún día ainda, xa sei que é coñecida, pero que algún día ainda merecerá unha reflexión colectiva máis importante. Eu poucas veces supoño que na historia da Coruña pasou algo tan impresionante como foi o retorno dos feridos de Cuba. Aquí chegou Drake e tomou parte da cidade, aquí hubo tamén problemas cos franceses, pero é que o da chegada de 33.000 feridos en 3-4 anos pola cidade, personas cheas de cos traxes militares desfeitos, sin atención, que non había hospitais onde metelos, iso foi absolutamente impactante. Bueno, iso aconteceu nesta época. Bueno, pois nesa cidade moi activa e moi dinámica, a ciencia non estaba presente. Había o Instituto de Ensino Secundario, que se daban as clases correspondientes, a Escola de Náutica, que é o centro científico máis antigo da cidade, e para de contar. É dicir, realmente a sociedade galega non tiña, pero como pasaba na Coruña, pasaba en todas partes. Agás, como digo, o reduto da Universidade de Santiago. Entón, nese punto, a Granxa veu a facilitar unha conexión da cidade con un elemento fundamental da contemporaneidade. Porque sí, éramos moi modernos, estábamos avanzando moito, estábamos mellorando económicamente, tiñamos movimentos reivindicativos, pero carecíamos dun elemento básico da modernidade, que era a ciencia. E a Granxa, dentro das súas limitacións, porque era unha institución reducida, limitada, pois significaba ese punto. E ás veces algunha persona pode pensar, e como se instala nunha cidade, na urbe, daquela Coruña era a urbe máis importante de Galicia, un centro agrario? Bueno, primeiro, porque sempre se instalan en centros urbanos, os lugares de investigación agraria, é dicir, o principal xardín botánico de Inglaterra está en Kew, ao lado de Londres, e as academias de agricultura, etc., se instalan aí, porque, entre outras cousas, os técnicos adoitan vivir nese medio, aínda que logo traballen no rural. E naquela época, por exemplo, na Coruña se editaba unha revista, Prácticas Modernas, publicaba un home de Pontedeume, Valeriano Villanueva. Naquela época a Cámara Agrícola tiña moita actividade, no propio instituto había asignatura de agricultura e as persoas que o levaban eran persoas moi dinámicas. E despois, a partir de 1910, por exemplo, para a Coruña había un inspector veterinario, Juan Roz Codina, un catalán que fixo moito por Galicia e pola gandeiría galega. Total, que todo isto foi converxendo e favoreceu que logo a Granxa fixera o seu labor. E o seu labor, nada máis que vou a sinalar 3-4 cousas, logo, se queren, pois falamos de algo máis, pero a raza rubia galega. En 1905, nas instalacións da Granxa, precisamente, se realizou o primeiro concurso do gado de Galicia, de gado vacuno. Unha data histórica. Antes había algúns concursos, pero este foi o primeiro. E además non foi casualidade, había unha intención, había unha preocupación. Antes comentei de pasada que estábamos con unha crise moi importante na gandeiría, pero a crise de gandeiría de venta de produto cara a Inglaterra se sumaba unha situación bastante caótica. Os expertos, os ilustrados da época, basicamente se apuntaban a dúas liñas. Unha, imos mellorar a raza do país mediante cruzamientos con exemplares europeos que presenten unhas características idóneas para aclimatarse aquí. Despois, bueno, aí había moitas opcións, que si a frisona, que si Simmental, varias. Ou outros que apostaban sobre todo mellorar en base a sobre as características das vacas, as características que tiñan propias do país, ir seleccionando os exemplares millores progresivamente e sobre eles ir establecendo unha nova cabana. Hubo moito debate sobre eso e o debate se alongou e ainda podo decir que no ano 2015, ao mellor me equivoco, foi o 2014, creo que 2015, un veterinario, Diego Conde, que ganou o último premio Murguía da Diputación polo seu libro, presentou unha tesi doctoral onde mismo hasta dilucidaba un pouco algo do que pasou con isto, porque non é tan fácil de saber exactamente o que pasou.
Pero resumindo moito, o que ocorriu foi que nun momento determinado a Granxa apostou por conxugar estas dúas liñas de traballo. Por unha banda, impulsou os concursos de gado e por outro fomentou o cruce ca vaca con simental suiza. O sea, tentou de mellorar xenéticamente no cruce con simental e por outra banda, concursos de gando. Pero os concursos de gando non se podían facer de calqueira maneira. O que se fixo en 1905, contan as crónicas, por certo, que as crónicas comentan, fixade o seu detalle anecdótico de que salientaban unha parella de bois do país de Benito Bermúdez del Viña, bois de traballo de Bernardo Bregua de Culleredo, Pedro Crespo de Monelos e unha vaca suiza cruzada de Andrés Raso de Irís. É dicir que poño estes datos que sacados dos xornais da época, porque iso quere dicir que Irís, Monelos, etc., había gando vacuno, claro, evidentemente. Estamos falando dun medio rural que hoxe é un medio urbano. Ben, pois probablemente aos exemplares que se trouxeron ese concurso pioneiro de 1905, o xurado que estaba colocado nun palco que os xornais nos contan que estaba con guirnaldas e todo así colocadiño, tiveron en conta aspectos como a belleza dos exemplares, a forma, o estilo, pero un pouco como calquer decisión subjetiva que poda tomar un xurado sobre calquera tema no que non se impoña un criterio único. Era o gusto personal de cada un dos membros do xurado. Membros do xurado que, ademais, pues, probablemente integraban tamén a personas da sociedade coruñesa que de gando igual pues, non sabían demasiado, co cual o resultado podía ser moi efectivo desde o punto de vista estético, pero moi pouco eficaz desde o punto de vista da mellora da raza. En 1909, por primeira vez, en Outeiro de Rei, e logo xa se vai estendendo en varios lugares, xa se empeza, sobre todo gracias ao labor de Roz Codina colaborando ca Granxa, a dicir, non, os concursos de gando temos que coller e facer un sistema de puntuación obxectivo. Vamos coller as vacas que se presenten e vamos a medilas. Entón, tiñan un instrumento, que chamaban bastón ou compás. Roz Codina chegou a crear un propio e medían determinadas partes do animal, escribían, comparaban con os parámetros que tiñan e os exemplares que máis se axustaban a eses parámetros que previamente se situaban como idóneos para ir fomentando a raza do país, eran os exemplares seleccionados e donde se daba o premio metálico ao paisano. Foron moitos concursos. En 1919, Roz Codina fala de que el solo estuvo en 40 e revisou 2000 reses. E foi un labor tremendo que se foi realizando. Cal foi o resultado? O resultado foi que, claro, si antes había un certo caos donde, sobre todo a xente con recursos, os empregaba entre exemplares foráneos para cruzamentos que ao longo non daban moito resultado, agora, gracias a ao cruzamento en algúns lugares e, sobre todo, á selección de exemplares que guardaban relación co que era a raza do país, se foi creando e se fabricou dese modo a raza rubia galega. Non? Nese punto, pois, non é que sea estritamente un produto de laboratorio, porque non se fixo no laboratorio, pero si o produto é unha reflexión técnica, e o produto é un esforzo de unhos técnicos que viron eso, e que, por suposto, cando fixaban o modelo, en que se fixaban? Pois nas necesidades dos gandeiros. E aquí no país, pois, había debates, como había sobre todo, que si leiteira, que si carne. Os gandeiros, en xeral, o que querían era ter unha vaca que servira para dar algo de leite, que tamén dera carne e que servira para traballar. Entón, ese tipo de animal polivalente é o que se primou e se foi cara á raza rubia galega. Había outras opcións e tal. Bueno, nese asunto tan trascendente, porque estamos falando dun tema que aínda hoxe ten impacto, estivo a Granxa Agrícola de Monelos traballando en primeiro plano. Outro aspecto, a estación de fitopatoloxía. Como les dixen antes, a apertura dos mercados internacionais na segunda parte do 19 conllevou, entre outras cousas, a entrada tamén de produtos que transmitiron toda unha serie de enfermedades que ocasionaron bastantes estragos entre a nosa produción agrícola. Por exemplo, o tema da viña, o tema dos castiñeiros. Entón, a estación de fitopatoloxía foi creada en 1928 e fixo frente a ese desafío. Aí hubo técnicos
xente experta, que investigou, que probou, veíamos antes fotos, no? Pois, facendo insertos cos distintos tipos de castiñeiros, que buscou tratamentos que podían ser eficaces para a tinta, que buscou en último extremo solucionar o problema da desfeito ao castiñeiro, que chegou a estar en unha situación bastante delicada. E o mesmo pasou cas viñas. É dicir, a viña do país, en amplísimas zonas, quedou absolutamente desfeita. Foi necesario recuperala mediante a implantación de novas variantes que se obtiveron gracias aos estudios de fitopatoloxía, non? A resistencia. Logo tamén estaba o tema do escarabello da patacas, que tamén facía grandes danos. Todo isto tiña que ver co traballo que había que realizar. O lúpulo. O lúpulo é unha aposta interesante porque é unha das primeiras veces nas que en Galicia se fai un tipo de plantación dirixida cara a industria. É dicir, é un tipo de, por lo tanto, explotación agrícola industrial. Que industria? A cervexeira. É dicir, en 1903, Fernández Robredo, o director, vai á zona sur de Inglaterra, ali ve que medra o lúpulo, e con moita razón dice, se medra no sur de Inglaterra, medra en Galicia. Efectivamente, trouxo para aquí, como sabedes, a zona onde máis se localizou foi na zona de Betanzos, onde se traballou máis con el, e se fixeron en colaboración precisamente ca familia Rivera, a xente de Estrela de Galicia, pois se fixeron traballos, se implementou, se desenvolveu e se fixo uso industrial do lúpulo. Iso despois da guerra se retomou, é dicir, seguiu adiante. Tamén os novos dirixentes da Granxa e os novos dirixentes agrícolas que se interesou e de feito crearon o servicio oficial para o fomento do lúpulo que estaba na Coruña e logo despois as